Benvidos ao Concello de Arnoia. Ali, as abellas descubriron que hai un castro moi importante que se chama o Castro de la Pela. Pero tamén, antes de pasarnos por aí, descubrimos un balneario que é o balneario de Arnoia, que ten unha temperatura de... 22,5. Moi ben. E unha vez que descubrimos ese castro, que fixemos na aula, Anxo? Un tangra. Tamén le fixemos un pa casa fixemos un grande que por un lado está o dibujo do Castro da Pela e por o outro os colores. Moi ben, recortámolo e levamos cada un pequeniño para a nosa casa, sí? Pasámoslo moi ben? Sí. Ola, somos Lieta e Isabela e imos falarvos do Orfeón de Arnoia. Conta tamén o Concello de Arnoia o seu Orfeón que data do século pasado, así acreditan fotos atopadas nun coro os anos 20, nas que os seus integrantes posan ataviados co uniforme despois de recibir o primeiro premio do concurso de corales de Celanova. Este famoso dedícase ás espallas do mundo adiante, pezas de corte popular e tradicional, recollidas das máis reconditos da nosa xeografía, dando así impulso á cultura musical ourensá e galega. Xunto co Orfeón, nos últimos anos surxiu tamén o grupo de danzas e gaitas de Arnoia, tamén coñecido como Airiños da Aldea. No Concello de Arnoia se celebra a Festa do Pemento, o último domingo de agosto. Na marca do Arnoia atopamos o río Arnoia. En el descubrimos unha espectacular ruta para coñecer o seu bosque autóctone. No coto Novelli, carballos, pinos e, segundo descendemos, os viñedos. Unha ruta espectacular, chea de natureza e historia. Un aganaco de Galicia que desfrutamos un montón. E para non esquecela, os peques de Xurés plantamos landras e naceron os carballos e, ademais, formamos o noso bosque con árbores feitas con rolos de papel hixiénico. Gústavos? Preparámonos xa para a próxima parada. Ata a próxima semana!